Noia pon en marcha unha campaña de bonos sociais para axudar as familias que máis o precisan nesta etapa post-Covid. Ademais, revertirán no comercio local que tamén atravesa momentos complicados. Contan coa colaboración de diversas entidades bancarias. A Concellería de Servizos Sociais de Noia pon en marcha unha campaña de bonos sociais para axudar as familias que máis o precisan nestes complicados momentos. Con esta finalidade, puséronse en contacto coas entidades bancarias e obtiveron colaboración por parte de dúas. Agora, en consonancia coa Cruz Vermella e Cáritas e coa colaboración de Noia Histórica, disporán de bonos sociais para afrontar a campaña de volta ao cole. En donde, despois dun traballo con CaixaBank, conseguimos 6.000 euros para xente máis desfavorecida e tamén aproveitando para activar un pouquiño o comercio de Noia. Nesta campaña van a participar, como xa dixen, Cruz Vermella, Cáritas e Noia Histórica, aos cales xa vos dou de antemán as gracias por participar, por traballar un pouquiño, porque vades ter algo de traballo. Desta campaña, cando lle mandamos unha carta a todas as entidades bancarias, era sensibilizalos un pouco que aportaran algo cando creo que toda a sociedade fixe un esforzo bastante importante cando houve que axudalos a eles. E que lle tocar un poquinho a fibra sensible, non? Isto formou parte dunha campaña que empezou cunha subasta solidaria de unhas obras artísticas dos artistas de Noia, que se xuntaron cerca de 9.000 euros, e a vez tamén mandarlle ás entidades bancarias que puxeran o seu grande area. Tuvemos a resposta de CaixaBank cedendo estes 6.000 euros, e algunha entidade bancaria máis que se puxo en contacto con nós co ánimo igual de mellorar ou participar de cara a setembro-outubro. Que quixemos facer? Pois, nunha reunión que tivemos cas asociacións, queríamos que, á vez de poder axudar e dignificar a moita xente que o está pasando mal no noso concello, poder dignificalos a hora de que te poidan facer unhas compras dignas e, á vez, tamén revitalizar o comercio, como dicía Marisol, o comercio local. As familias que o precisen disporán de bonos de 10 euros para compras superiores a 30 euros nos comercios de Noia. Aqueles establecementos que desesen inscribirse na campaña dispoñen ata o domingo día 19 para facelo. Queríamos empezar a nosa intervención agradecendo ás concellerías do Concello de Noia e ás dúas asociacións que me acompañan o permitirnos participar nesta iniciativa que esperemos sea a primeira de moitas. Por desgracia, estamos a vivir un momento na que estas iniciativas son fundamentais. Evidentemente, primeiro para as persoas que están pasando algunha dificultad e logo tamén para o comercio que, na medida das súas posibilidades, vai botar unha man. A partir de mañán, desde Noia Histórica, vamos a publicar os requisitos que teñen que cumprir as entidades, os comercios que se queiran adherir a esta campaña, porque teñen que cumprir un par de requisitos, un deles xa o comentou a concelleira, o concelleiro, que é ter un produto mínimo de 30 euros. A crise xerada pola Covid-19 deixa cada vez máis familias necesitadas na localidade. Así o destacan dende Cáritas Parroquial e Cruz Vermella, que agardan poder cubrir as súas necesidades. Para nós é gratificante recibir un pouco fondos que non sexan utilizados para alimentación, porque o noso forte durante esta pandemia foi a alimentación. Evidentemente, Cáritas, en colaboración coa Cruz Vermella, fomos aí traballando moito no tema alimentación, hixe persoal e tal. Que pasa ahora en Cáritas? Nós empezamos esta pandemia con 74 familias e a día de hoxe temos 110. Quero diciros que o incremento de familias foi demoledor e a contagotas vai seguindo. Nos calculamos que entre setembro e outubro podemos ter 130, 140 familias, o que sí nos vai a preocupar pola generación de máis recursos, aínda que temos dúas persoas aquí fantásticas que se volcan con nós continuamente e aí estaremos traballando. Nos estes bonos vamos dedicar a certas cuestións, por exemplo, ahora xa se vai empezar a acercar o inverno, textil do fogar, mantas, estufas, etc. Nos
Creo que a Cruz Vermella se vai dedicar un poquinho máis ao tema de roupa de deporte para o colexio e tal, e nós queremos dedicar un pouco tamén a temas do fogar que a xente nos demanda, incluso pois, alguna pequena electrodoméstico, etc. Pepe e Marisol sempre se colocan con nós nestas actuacións, para nós é importantísimo porque bueno, toda axuda é boa, sobre todo para axudar os nosos usuarios do pobo de Noia. Como dixo Juan Carlos, bueno, depois falaremos incluso entre eso nós para dividir ben o que son as axudas e que bueno, sean complementarias e non duplicar, pero si nos enfocaremos un poquinho máis o que é o tema de textil, para temas do colexio, incluso axudas de material escolar, etc. E despois outras axudas que poden xurdir dos usuarios, como dixo Pepe, da vida diaria, o sea, que pode ser farmacia, pode ser, o comentamos antes, incluso ópticas, xa que son, en principio, axudas que durante o proceso COVID o máis, digamos, o máis grave que hubo, centramos en alimentación porque era o máis urxente, pero ahora temos a parte post-COVID, que tamén é complicada ou moi complicada. A campaña estenderase ata finais de setembro.